Cando o incendio avanza sobre o territorio e atopa un territorio homoxéneo, se ese territorio é favorable para a súa evolución, vai ter cada vez máis intensidade, máis propagación, máis amplitude do frente, por tanto, máis difícil de control. Por tanto, o incendio vai progredir moito máis rapidamente nunha paisaxe homoxénea que nunha paisaxe heteroxénea, que o que vai dar é puntos de anclaxe, de seguridade, de puntos onde os operativos poden traballar na extinción, de puntos onde a xente pode refuxiarse ou pode quedar confinada do incendio con seguridade. Por tanto, esa paisaxe homoxénea é unha paisaxe en mosaico e unha paisaxe heteroxénea, donde esperamos que o incendio teña comportamentos distintos. E iso nos dá oportunidades para o seu combate. Esa é a filosofía do mosaico. E do punto de vista da resiliencia, a resiliencia é un concepto que o que está a falar non é da resistencia. A resistencia é algo que impide o que non é afectado polo incendio. Non existen paisaxes resistentes ao incendio. Os incendios, o paisaxe está feito de cousas que son potencialmente combustibles, sobre todo a vegetación. E cando un incendio aproxima, a vai quentando, a vai secando, por tanto, non vai haber plantas, non vai haber paisaxes incombustibles, ignífugas, non existen. Sí que tenemos paisaxes que primeiro sexan resilientes, que decir que se recuperan rapidamente, que sufren menos dano, e, por tanto, en pouco plazo, son quen de recuperar mesmo o impacto dun gran incendio. Son paisaxes resilientes.